Hoxe estou a traballar nesta árbore da vida persoalizada para Natalia. Pirogravo mediante a técnica de dotwork, aínda que, bueno, neste timelapse vai tan rápido que apenas aprecia o detalle real. As súas follas son laranxas, que é a cor da súa enerxía e da calidez da súa persoa. Mentres estou narrando isto, sempre me ven á cabeza o mesmo. Os timelapse son máxicos, teñen ese algo especial de ver a peza aparecer diante dos ollos en segundos, pero ao mesmo tempo fan que todo o traballiño que hai detrás quede un pouco agochado. Non sei se iso é bo ou malo, porque por unha banda é bonito ver a transformación tan clara e por outra perde parte do valor do proceso lento, paciente e feito a man. Supoño que é unha desas cousas que cada quen vive a súa maneira. Non sei. Ti crees que o timelapse suma ou resta a artesanía? Léoche nos comentarios.